Es que depende de onde seas, uste dut. Ez da iguala Galiziakoa edo Pakistanikoa. Eso es así. Eta Espainian ez da iguala Galiziakoa Andaluziakoa. Porque uste dut Andaluziakoa pixka bat aurreiritzi dauden. Los hay en todo el norte, los prejuicios hacia los andaluces. Bakarrik ez da euskaldun gauza, los que son fiesteros, non trabajan, tal. Integrarse aquí, pois, para min é doado, pero penso que para xente doutros lugares do mundo non é tan doado, non é o mesmo ser galega que ser paquistaní. E tamén, dentro de España, penso que os vascos ven con mellores ollos a xente do norte, quizáis asturianos, galegos, cántabros non, porque sei xa que non tendes moi boa, pero os do norte en xeral teñen mellor aceptación que igual os do sur. Tamén digo que non é unha cousa só de Euskadi, é unha cousa que tamén ocorre en Galicia, que ao final, pois non sei por qué, cos andaluces hai certos prexuizos. Ez dakit, agian lan trabajos como este. Zaila da, es que es una cuestión de la gente, de que quiera conocer. Viajar siempre ayuda. Igual cuando vas, luego te interesas más por los que están a tu alrededor, que no sean de aquí. Siempre abre la mente, pero vamos, es daqui. Pois penso que non é doada, quizáis traballos como este axuden a coñecer outros idiomas, outras linguas e realidades, pero quizáis é unha cuestión de querer coñecer, e iso eu penso que o que máis axuda pois é viaxar. Igual cando estás tempo fora ou vas por aí a outros lugares, é cando logo te empezas a interesar por esas persoas que non son do teu sitio.